Que tal como están benvidos, xa falta pouco para que comece o curso escolar e dende o Departamento de Educación do Concello, tras as últimas críticas, aseguran que as actuacións previstas nos centros a día de hoxe están xa rematadas. Polo tanto, non haberá obras na volta ao colexio, pero si sí unha partida, di o edil Manuel Dios, para as posibles necesidades que poidan presentarse ao longo do ano académico. Non haberá obras na meirande parte dos colexios no inminente regreso ás aulas dos máis cativos, e que no que depende do Concello as actuacións previstas nos centros educativos xa foron realizadas ao longo do verán e a día de hoxe, asegura o edil da área, xa están executadas completamente. Este obxectivo está cumprido ao 100%. Todas e cada unha das obras anunciadas no mes de xuño están executadas a data de hoxe, cando estamos a 15 días de que empece o curso escolar. Iso sí, aclarou Manuel Dios, algúns traballos non son competencia do seu departamento, senón da Xunta, que, segundo dixo, está a facer un gran esforzo inversor en Compostela. Especialmente molesto se mostrou o concelleiro coas críticas pola partida de 400.000 euros aprobada en Xunta de Goberno e reservada precisamente para intervencións nos colexios. Dios especifica que non se van comezar novas actuacións nos próximos días, senón que esa cantidade está prevista para posibles necesidades que vayan xurdindo ao longo do curso. Eses 400.000 euros dos que se fala son un montante dedicado á educación para atender necesidades de reparación, conservación e mantemento de todos os equipamentos educativos ao longo de todo o ano. É dicir, todos aqueles desperfectos, todos aqueles incidentes que se producen nos colexios durante un curso escolar, durante un ano, se atenden con ese fondo de 400.000 euros. O concelleiro de Educación tamén fixo fincapé no acordo coa Consellería para acometer durante este ano académico unha obra demandada dende hai tempo no Colexio de Fontiñas e que ten que ver coa cobertura dunha pasarela. Tamén avanzou Dios que está en marcha un plan director para cubrir as necesidades dos centros que podería ser presentado en decembro. Tamén quixo o concelleiro de Educación responder á alarma do BNG sobre a cantidade de nenos e nenas que se quedan sen praza nas escolas infantís en Santiago. Son máis de 500 cativos, segundo o bloque, arredor de 200 nos centros xestionados polo concello. Manuel Dios explicou que non se trata da cifra final, senón que despois de depurado o complexo proceso de reservas, o déficit de prazas en Santiago ven ser de entre 100 e 140. O edil de Educación recoñece que fai falta máis cobertura, pero aínda así defende que a nosa cidade ten un notable nas escolas infantís. Neste sentido, para solucionar os problemas, está pendente a construción dun novo centro no Castiñeiriño por parte da Fundación Amancio Ortega, que posiblemente xestionarán entre o Concello e a Xunta. Que en Santiago existe unha rede pública de escolas infantís que vamos a mellorar, que pretendemos mellorar, pero que atende satisfactoriamente ben as necesidades. Quedarán ao final esa lista en torno a 100, 140, que son as que estimamos nós que é o déficit que temos real en Santiago de Compostela nas escolas públicas. E mentre o PP mostrase moi crítico polo que considera un agravio para os menores de idade de Santiago que non poden viaxar nos autobuses urbanos de balde e que dende onte si se pode utilizar gratuitamente ata os 18 anos o transporte metropolitano por iniciativa da Xunta. Onte comezou a funcionar a gratuidade do transporte metropolitano para os pequenos e mozos ata os 18 anos. Trátase dunha iniciativa posta en marcha pola Xunta que permite aos cidadáns que estean nesta franxa de idade realizar un número de viaxes ao mes, 60, sen ter que pagar. O PP cree que Compostela Aberta debera tomar nota e, tal e como se propuxo no Pleno, aplicar esta novidade aos autobuses urbanos que circulan por Santiago. Para o voceiro popular é un agravio que alguén que se mova dunha zona a outra da cidade teña que pagar cando outro mozo que, por exemplo, veña dende Teo, viaxe de balde. Nestes momentos existirá un agravio comparativo entre os nenos e nenas
menores de 19 anos usuarios do transporte metropolitano e os usuarios do transporte urbano da nosa cidade ante a negativa de Compostela Aberta a aplicar esa medida. Para que teñan vostedes un dato, grazas a esa medida da Xunta de Galicia, un rapaz que vive en Teo e que pois accede á zona, por exemplo, da Alameda da nosa cidade, non terá que pagar nada, 0 euros, e, sin embargo, un rapaz que viva en Santa Marta e que quera acceder á Praza de Galicia, pois pagará, en función de que conte cun abono ou non conte cun abono, pero pagará, pois, no mellor dos casos, 0,40 euros. Unha injusticia para os menores de Santiago. Para o PP, ademais, a iniciativa é positiva, xa que promove o uso do transporte público e axuda ás economías familiares aforrando en desprazamentos. En primeiro lugar, non cuestión menor, promover o uso do transporte público entre as novas xeracións que pois deixen o vehículo privado e que utilicen o transporte público como un sistema de mobilidade habitual nas súas vidas, concienciar especialmente a eses mozos do seu uso e tamén, lóxicamente, contribuir á economía das familias. Agustín Hernández calcula que o custo de facerse cargo destas viaxes gratuitas para o Concello sería duns 300.000 euros. Neste sentido, o Edil Popular non cre que o tema económico sirva de excusa. De feito, propóñenlle ao Goberno utilizar para tal fin os 390.000 euros que vai percibir Santiago tras a liquidación dos orzamentos do Estado de 2014. No verán chega o descanso, pero tamén moitas rupturas de parella. E que din que o roce fai o cariño, pero ás veces trae o efecto contrario. Consultamos cunha sexóloga aquí en Santiago para coñecer as claves se vostedes están de volta nisto do mercado do amor. Din os expertos que nas vacacións libres do estrés é cando podemos prestarnos atención a nos mesmos e a nosa realidade, e iso pode ser sinónimo de infelicidade e ter que afrontar unha ruptura de parella. Tras o trauma, que facer cando estás de novo no mercado do amor? O primeiro, intentar non ir a buscar, vale? As cousas xurden, e cando parece que necesitamos de alguén, de feito, cando buscamos a alguén por necesidade, a cousa non vai funcionar ben, non vamos construir unha relación equilibrada. Entón, o primeiro é estar ben con un mesmo, con a mesma, e potenciar a autoestima. Manter contacto, sobre todo íntimo, co teu ou a túa ex, ao principio, non é nada recomendable. Aí hai que calibrálo ben, non? Porque ás veces o que nos costa é desengancharnos desa persoa, non? E nos autoenganamos pensando non só é sexo, ou nos agarramos a un clavo ardendo. O mellor, se sigo quedando con él ou con ela, hai algunha posibilidade de que volva, ou me conformo con isto sin que eso sexa bo para nós, non? E ao final, ás veces, pois pensamos máis no benestar a corto plazo, non? Pois que isto das rupturas, pois a veces nos é como as drogas, ás veces as relacións, non? Necesitamos aí un tempo de desenganche. Tecnoloxía, sociedade 2.0, é boa idea botar man das aplicacións móviles para topar parella? Eu creo que son unha ferramenta moi boa para ligar e para coñecer xente, porque amplía a súa abono de posibilidades. E hoxendía que vivimos pois nun momento moi de moito estrés, non? E de pouco tempo, pois sí que nos axudan a coñecer de xeito doado pois xente. De todos os xeitos, o recomendable, o que se recomenda é que se coñeza a xente en persoa, nun período breve de tempo, non? Que non prolonguemos moito pois o contacto a través de internet, porque ao final pois tamén nos creamos unhas expectativas da persoa. E o sexo, como ser humano, tamén evolucionou. Atendan que todo moito máis doado. Moitas veces entendemos as relacións sexuais pois como só coito, cando as relacións sexuais son moito máis, non? Non están solo centradas pois no coito ou no orgasmo, e creo que en relación sexual se pode entender calquera cousa, os bicos, os abrazos, as caricias, os xogos. Ás veces vamos máis a relacións sexuais, e é algo que me encontro habitualmente, a rendir que a disfrutar ou a xogar. Se entendésemos as relacións sexuais como un xogo e pensásemos o que nos apetece, e intentásemos indagar o que lle apetece a outra persoa, teríamos moitísimos menos problemas.
Xa o dicía Sabina, lo bueno de los años es que curan heridas, lo malo de los besos es que crean adicción. No apartado deportivo, hoxe coñecemos outro dos novos xogadores do Obradoiro para esta temporada. Trátase do checo Adam Pejacek, de 21 anos, que chega a Santiago para seguir medrando deportivamente, aínda que xa arrastra experiencia. Con 16 anos, xa se foi á Liga Italiana. Di Adam Pejacek que o seu tempo libre adícao a relaxarse e a pensar en baloncesto, no xogo. E di Moncho Fernández que aos seus 21 anos o xogador destaca por ser moi traballador. De feito, sempre se queda practicando despois dos adestramentos. O pívot foi presentado ante os medios de comunicación esta mañá no centro que a banca ten na Praza de Cervantes. Es un jugador durísimo. Y muchas veces asociamos esa ternura a lo mejor con la edad, ¿no? Pero yo creo que escuchando su historia ya sabemos quién es, ¿no? Un chico que se marcha con 16 años a Italia, en una competición de primer nivel, en Bolonia, en Emilia, y el año pasado a jugar en la primera división polaca, promediando casi 14 puntos por partido, jugando 20 minutos por partido, es decir, tiene experiencia. Co adestrador como traductor, Adán mostrou a súa ilusión por xogar no Obradoiro en a Liga Española. Obviously, this is my first year in ACB, and I'm so happy. Su primera experiencia, digamos, en Italia, que es un nivel parecido al que puede tener la Liga Española, aunque la Liga Española sea la mejor de Europa, él no tuvo la posibilidad de jugar, se tuvo que ir a Polonia. Entonces, él quiere demostrar a todo el mundo que ha confiado en él, a los entrenadores, al club, que él tiene capacidad para jugar en esta liga. Y no solo aquí, sino también que cree que es importante para su país, la República Checa, para mostrar que jugadores jóvenes procedentes de allí pueden jugar y pueden hacer buen básquet. E polo que se ve, non tardou moito o xogador en atopar diferencias con anteriores experiencias. The biggest difference is the organization about the team. En primer lugar, la organización. Hay una que es lo que ha sentido desde el primer momento, ¿no? Que la organización es absolutamente diferente entre lo que vivió en Polonia y lo que está viviendo aquí. Por otro lado, él habla del baloncesto polaco como, bueno, pues los clubes no están muy organizados, la relación con los jugadores a veces pues no es lo mejor, no les pagan, etc. Bueno, que aquí ha notado que la organización es totalmente diferente y sobre todo que ha sentido desde el principio que sus compañeros sienten y están felices por estar aquí y que eso hace que el grupo sea muy alegre, que tenga una gran relación entre ellos y que eso es muy importante para él. It seems they are happy to be here, so it makes nice group out of the court also. O que tamén deixou claro Adam é que xa nota o gran ambiente de baloncesto que se respira en Santiago arredor do Obradoiro. Algo dixo que non vira nin nunha final en Italia. Grazas ao programa Verán en Verde e tamén ao bo tempo, Compostela acolle unha chea de actividades que se realizan nos parques e espazos naturais da nosa cidade. Hoxe achegámonos ao palco da Alameda, onde houve un obradoiro de danza creativa. As Concellarías de Acción Cultural e Medio Ambiente desenvolven o programa Verán en Verde, unha iniciativa que enche de actividades de balde, parques, lugares de encontro e espazos naturais. Hoxe, grazas a esta proposta, os composteláns aprendemos que é a danza creativa. Pois é que cada un atope o seu movimento. Xa, traballamos con unha serie de patrones básicos, por exemplo, traballar con formas curvas ou formas rectas, simplemente o feito de escoitar a música e deixar que a música pois, envolva o noso corpo e por aí poder expresar. No? E que cada un expresa o seu movimento, non é imitar un patrón de pasos, como pode ser os bailes máis populares, sino que cada un atope o seu movimento. Sabíamos que a música amansa as bestas, pero nunca imaginamos que a danza poidera arranxar a situación política dun país. Imagínate ti a Rajoy, a Pedro Sánchez, al Rivera, bailando xuntos. Eu penso que as cousas mellorarían, porque se crean unhas relacións moi diferentes. Danzar, humanízate. Isto é así, a música igual. E non confundamos termos, a danza non é só ballet. Deixémonos levar pola música. É unha das opcións que teñen para o seu tempo de lecer durante este verán, pero velaí teñen outras propostas a nivel cultural que xa extraemos na nosa axenda.
E parece que continúa o bo tempo, así que poden facer moitas actividades na rúa. De todas maneiras, imos ver esas predicións, como sempre, da man de Meteo Galicia. Mañá en Galicia toparemos ceos parcialmente anubrados nas primeiras horas con néboas illadas no interior que irán desaparecendo a medida que avance a mañá. As temperaturas mínimas experimentarán lixeiros ascensos, mentres que as máximas descenderán lixeiramente. Os ventos soprarán de compoñente norte. O xoves atoparemos o ceo en xeral pouco anubrado ou despexado con intervalos de nubes baixas na metade norte e néboas nas primeiras horas do día. As temperaturas mínimas non terán cambios, mentres que as máximas superarán os 30 graos en puntos da metade sur. Os ventos soprarán frouxos de compoñente norte. No venres teremos ceos pouco anubrados ou despexados con intervalos de nubes e néboas nas primeiras horas da mañá na metade norte. As temperaturas non terán cambios significativos e os ventos soprarán frouxos de dirección variable. Mañá en Santiago teremos ceos despexados despois de deixar atrás algunhas nubes pola mañá. As temperaturas irán dende os 15 aos 25 graus e os ventos soprarán do nordés. Pro xoves agárdanse de novo ceos máis despexados cara á tarde. As temperaturas máximas ascenderán lixeiramente e os ventos soprarán do nordés. No venres teremos unha xornada de ceos soleados e temperaturas que irán en aumento, chegando aos 29 graus. Os ventos soprarán do nordés. E ata aquí o noso repaso informativo desta xornada. A continuación seguimos falando de actualidade. Na nosa entrevista do Preguntoiro, neste caso da actualidade que ten que ver coa SD Compostela, acompañaranos o seu presidente Antonio Quinteiro. Con el volvemos, graciñas por atendernos.